Hola a todos, mirad de qué sitio más chulo. Estamos en Pontedeume y viñamos hasta aquí guiados, arrastrados, me ven, con el efecto Faltriqueira. ¿Qué é iso? Pois algo así como o efecto Volvoreta. É dicir, si unhas mozas baten as panderetas a carón do Eume, ata aquí se desplaza o equipo de Alalá para coñecelas. Falando máis claro, efecto Faltriqueira é un disco do grupo Faltriqueira, que é o que imos a coñecer hoxe. Elas din que non son exactamente pandereteiras. Que son? Imolo descubrir. Velaquí o tendes. Este é o lugar do que emana o famoso efecto Faltriqueira. Entre as augas da ría e as augas do Eume, nunha vila de xente con poderío. Desde os Andrade pasando por artistas como Andrés do Barro ou as protagonistas do programa de hoxe. Catro mozas que irradian enerxía, vitalidade e simpatía levan xuntas desde que eran unhas cativiñas cando o ritmo da pandeireta comezaba a metérselles no corpo. Anos despois, Teresa, María, Carolina e Ana seguen xuntas compartindo vivencias e confidencias, xogando ca música, facendo malabares cas voces, percorrendo a vida e desfrutando do éxito. Éxito que lle chegou xa co primeiro disco, que soou en lugares tan dispares como Namibia, as Bermudas, o País Vasco ou Lisboa. Foi louvado por críticos internacionais, levou unas as portadas das mellores revistas da música de raíz e formou parte da lista europea dos 10 mellores álbumes das músicas do mundo. Agora, acaban de presentar o segundo disco con arranxos orixinais e versións. Un disco sen prexuizos, como a elas mesmas. Sabedes que o efecto Faltriqueira é realmente poderoso. Faltriqueira para mí é a miña vida, é parte de min. A verdade é que, bueno, pois sin Faltriqueira eu non sería o que son hoxendía. Empezamos como ocio, cantar por cantar, por unha necesidade vital de facer temas e de cantar. E agora, vendo onde estamos e o que conseguimos, a verdade é que é un orgullo, é como énchete. Eu penso que é unha música que chega a moitos nenos e a maiores. Está claro que cada unha de nós teñamos algunha inquietude musical interna que fixo que nos sentáramos, pero nunca para quedarnos debaixo dunha etiqueta, non? Non te quero para dama, miña ala de papeles. Non te quero para dama, miña ala de papeles. Non te quero para dama, quero te para mulleres. Pensabas que te quería, canastro bello sen fundo. Pensabas que te quería, canastro bello sen fundo. Pensabas que te quería, non hai parvos polo mundo. Ai, alala, ai, alala, ai, alala, ai, alala. Para Sotelo de Monte, Sotelo de Montes, para Sotelo iré, de Sotelo para arriba, lágrimas que choraré. Ay, alala, ay, alala, ay, alala, ay, alala. Axúdame a cantar, mozas da miña aldea. Axúdame a cantar, mozas da miña aldea. Axúdame a cantar, que estou en terra allea. Ay, alala, ay, alala, ay, alala, ay, alala. Ay, alala, ay, alala, ay, alala, ay, alala. En todos os grupos hai sempre alguén que fala máis. Esa é María, unha muller extrovertida, emprendedora e apaixonada no que di e no que fai. Estudiou bioloxía, pero necesitaba algo onde explayar a sensibilidade e a creatividade que lle sobran. Así que deixou voar a fantasía, ata facer a realidade. Esa realidade chamase a Cantina do Atallo.
E alí clientes e amigos atopan platos saborosísimos e conversa asegurada. Un vicio de sitio, vaya. Velaí está a cantina do Atallo. Este é o espacio, o meu espacio e da miña familia que naceu por e para Faltriqueira. Todo este embolao dun restaurante pois nace dun xeito moi natural e familiar. Meu pai é un aparellador con 30 anos xa de profesión. Esta é a súa primeira obra particular. Que dende fora vai aparecer un lugar totalmente rústico e tradicional, pois apareces de repente nun sitio sacado da Masia, non? Pois este é o meu traballo de cada día. Teño as pernas que, vamos, que xa non as sinto. Son unha persoa que me gusta moito ser anfitriona. Me encantaría que co tempo, porque agora estamos empezando, pois que co tempo este fora un lugar de xuntanza, de reunión, pois para toda a xente que compartimos ilusións e que creemos que outro xeito de vida pois é posible, máis tranquilo. Déixame verte o corpo nublado, polo sol primeiro do mes de abril. Ergue as tuas mans ata que chegue no teo, collas estrelas. Isto é o que a min máis me gusta despois do traballo, dos viaxes e tal, pois vir aquí á Praia de Chamoso e bañarnos, estar un bo rato na auga, e sobre todo estas horas así raras en que non hai ninguén, non? A mellor o meu carácter, o meu pronto, a miña naturalidade pode parecer un pouco exagerada, non? De tanto optimismo, de tanta cousa, pero que estou ben rodeada, vivo nun sitio maravilloso, o paraíso, non? Non creo que haberá moitos sitios iguais de bonitos ou mellores, pero este para min é o mellor. Somente quero encontrar ese equilibrio entre a cantina, a miña vida, que me gusta que seña tranquila, sen grandes luxos e grandes aspavientos. Ser feliz, que é o único que quero na miña vida e que polo de agora pois as cousas van saindo e están aí. Estou contenta. Que sodes? Eu sempre digo que nos somos rapazas que ante todo o que sempre quixemos foi divertirnos, xogar coa música e transformala, sobre todo, pois o que nos parecía e o que os xogos musicais nos iban levando, non? Pasádelo ben xogando. Totalmente. E a tradición te dá esa tranquilidade de saber onde estás xogando. Te dá ese respaldo, esa corda, non? Funcionamos moito por impulsos, pois intentamos ter unha disciplina de quedar cada certo tempo. A veces necesitamos olvidarnos as unhas das outras e dedicarnos a outras cousas. E nesas citas que temos, pois cada unha de nos vai aportando o que lle foi acontecendo, pois escoitei este disco, este outro, e apareceu Meu Amor Mariñeiro, que nos pareceu un poema tan bonito. E ainda encima o leíamos ao mesmo tempo que escoitábamos na televisión o tema do Prestige. Foron as mesmas datas. E se te poñían os pelos de punta, porque decías, mi madre, que estamos exactamente igual, non cambiou nada, se siguen berrando as mesmas cousas, as mesmas frases. E decíamos, bueno, pois temos que traer isto para... Nos queremos volver a recitar este poema, a nosa máxima, pero dende sempre, é a liberdade. E con respecto á música, ser totalmente libres para facer o que nos pete. A liberdade de que falaba María está tamén nas cousas sinxelas. Cousas que Ana aprecia e valora. Cousas como un paseo polas rúas de Pontedeume ou ir remexernos a valorios e complementos da tenda de Polola. Ana é unha muller familiar, cariñosa, a tía favorita para os seus sobrinhos, a que aporta tranquilidade ao grupo. A paciencia personificada. Algo que, por certo, lle ven o pelo para traballar nunha academia. Aquí onde traballo, dou clases de letras, inglés, lingua, galego. E aquí están os meus rapaces, algúns dos meus rapaces. Hola. A parte de Faltriqueira, esta é a... E hoxe que... A outra parte importante da miña vida. E é un pouco o sustento, o pan de cada día. Me gusta moito que estén ben, que estén contentos, pero tamén... A hora de traballar son a primeira en estar aí, estarles encima, ¿no? Son das poucas persoas que me sinto privilexiada por
por poder decir que teño como dúas vidas paralelas. Unha é a de Faltriqueira e toda a parte musical que é, bueno, moi importante na miña vida dende moi pequena, dende nena. E despois outra parte é a miña persoal. Dou moita importancia ás relacións persoais, a relación coa miña parella, a relación cos amigos e, sobre todo, coa familia. Me gusta moito pensar e son a típica persoa que pensa todo e o repensa. E entón, para evadirme un pouco do de sempre, pois prefiro pensar en xogos de lógica e en autodefinidos. E o dos puzzles, a verdade é que é algo que, mira, foi unha vez os Reis Magos, me regalaron un, e a partir de aí, cada ano, o regalo que pediera era un puzzle, porque me axuda a pensar en outra cousa, a vivir en, bueno, outro momento e olvidando un pouco todo o que a veces queremos olvidar, ¿no? Me considero unha persoa con moita paciencia, algo que é moi importante, sobre todo un pouco ca hoxe en día e coa vida que levo. Gústame moito estar cos nenos, e sobre todo coas persoas maiores, dende que a miña avoa, que está aí, dende que a miña avoa marchou. Pasamos moitos momentos xuntos, que cos pequenos xa, cos maiores xa é un pouco de sair de marcha, xa pouco máis que quedamos. E con estes estou xogando casi todo o día. O tempo que teño libre, eu sou moi imaginativa e estou todo o día contos pa aquí, contos pa lá, inventando xogos. Son un pouco Mary Poppins, como me din algúns. Os da calzada mataron un burro, os da calzada mataron un burro, por non cocelo, por non cocelo, comelo crudo. Os da Ribeira mandaron recado. Os teus sobrinhos non che din aí, tiña, non podías cantar hip hop ou algo así? No. É que, home, a verdade, eu penso que eles flipan un pouco, no, con este, sobre todo. Por que flipan? Sobre todo si, pois, alguna vez que saímos na tele e tal, que, non sei, tampouco falan moito de eso, E o que sí se saben as cancións de memoria, todas. Por que eliximos esta praia para ter esta conversa? Por que nos trouxeches hasta aquí? Que significa? Que é? Bueno, aquí viña de pequena, agora a verdade é que non veño casi nunca, somente a pasear. E tanto en inverno como no verán. Pola a tardiña, despois das 9, 8:30, 9, que miña nai pechaba, viñamos a los pés. Viñan ela, miña avoa e unha irmá da miña avoa. E non sei por que, elas mollaban os pés e a mí non me deixaban. Nunca descubriches por que, nunca lle preguntaba. Pois non, dicían que facía frío e eu decía, pero si vos estades mollando. Mollaban as pernas e remanjaban a saia e iban andando por aí. Nos facemos un pouco unha música libre e de aí Vítor Jara, porque o tema ese que temos de no segundo disco, o canto libre, é un pouco, bueno, un himno para nós, porque fala deso, de que o canto é libre e que cantemos para todos, para... Mi canto é un canto libre que se quere regalar a quien estreche su mano, a quien quiera disparar. El verso es una paloma que busca donde anidar. Estalla y abre sus alas para volar y volar. Mi canto es un canto libre que se quiere regalar. La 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 la
canto es una paloma que vuela para encontrar. Estalla y abre sus alas para volar y volar. La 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 la. El verso es una paloma que busca donde anidar. Me estalla y abre sus alas para volar y volar. Mi canto es un canto libre. O fervello do grupo. Esa é Carolina. Non para un segundo, pero tamén é certo que fai un montón de cousas o día. Unha das que máis disfruta é, atención todos, do seu traballo. É certo, porque Carolina é mestra de infantil e para ela traballar con nenos é un prazer, unha vocación e unha satisfacción. Este é un mural para o cole, onde traballamos o obxectivo xeral do ano, que é por unha educación humanista nun mundo plural. Traballar cos nenos é un orgullo, ao final, sobre todo nos máis pequenos, que vas vendo o progreso cando chegan sen saber ler nin escribir, e saen todos uns homiños, feitos uns homiños. A tradición musical na casa sí que venden de moi pequena. A miña nai foi a que me meteu nas clases de baile, pandeireta, canto. A miña irmá tocaba na guitarra na casa, eu sempre acompañaba con ela. O meu pai está na coral de Pontedeume, me tamén sempre houve música na casa, sonando, ou no tocadiscos, ou a viva voz, nas festas familiares. Eu de pequena patinaba moito, é certo. Lembro-me un ano que me disfracei en Pontedeume, eu sola, de Chico Martín, e en vez de chica, cunha bandeixa e por aí, e cos patins por todas as rúas de arriba para baixo, non? Tiña moi pouca vergonza. Penso que collina toda agora de maior. Esta é unha darbuca de Alexandría. Merqueina en Pamplona con meu primer soldo de clases de baile. E nada, estou a ver se dou aprendido a tocala dunha vez que non... Eu seguiría este camiño sempre unha e outra vez, se volvo a empezar, volvería a coller o mesmo. É algo do que sí estou orgullosa e repetiría cantas veces vivida, vamos. Ti por que cantas? Eu canto porque me divirto. E porque o necesito, vamos. Necesito ter un momento do día de cantar soa ou mellor acompañada. Como perciben os nenos a música? Da mesma maneira que os maiores? Non. Son máis absorbentes, máis esponxas, máis... Moitas veces... que che pregunte, como lle ensinas a canción? No, non lle ensino, eu xa canto. E o día seguinte chegan eles e xa cantan a ti. Estiveches en moitas partes do mundo, sobre todo en centros galegos, sí. Dando cursos de pandeireta... De pandeireta, de canto e de baile. Bueno, como se vive todo eso? Como se vive todo eso desde o outro lado, desde todos esos lugares? Non sei, foi sorpresa. Empecé dando clases na Península, en Pamplona e Eibar, e logo, ano seguinte, xa me mandaron Sudamérica. Viaxei a Patagonia, a Buenos Aires e Mar de Plata. É increíble ir ali a recoller temas galegos que aquí non atopas. Ou, por exemplo, deste último disco, o tema de Fatulló, que é o primeiro corte, foi un tema que eu recollín nun colexio de Buenos Aires que gravaron un disco recopilatorio de temas tradicionais de todo o mundo. Eu cheguei ao ensayo e ensinei a elas o CD. Escoitamos ese tema e logo a posteriori sí, nos enteramos de que era de Turecunda, senegalés, e que fomos bastante fiéis ainda encima ao tema original. Como viven eles a música en galega desde ali? Porque supoño que será unha maneira distinta de vela de como pois, vivimos aquí. Vívena como deberíamos vivila nos aquí. Vívena con moito máis sentimento, con moito máis ilusión, con moito máis interese. E na maioría das veces controlan moitísimo máis que nós. Encantadora de sorriso fácil. Esta é Teresa, que cando a vida lle permite volve a Carón do Eume.
porque seguindo fío da música Teresa atopou o amor, pero en Bilbao, e ali quedou. Pero claro, como di o bolero, si me dices ben, lo dejo todo. E as Faltriqueira dinllo de cando en vez. Eu son enfermeira, naturópata, homeópata, masaxista e, bueno, traballo un pouco con todo isto que estades vendo, non? Cas plantas, cas más, principalmente. A natureza apórtanos sempre, pois, bueno, a vida, non? María é unha das miñas alumnas, eu estive un montón de anos aquí en Pontedeume dando clase na asociación da que saímos Faltriqueira de Orballo. E, bueno, a verdade é que agora van moi, moi grandes xa, medran moito, pero todavía lembro cando daba clases de pandeireta con elas collidas nos brazos porque choraban, querían ir coa súa nai. E mira, agora, dá gusto velas, non? E polo menos ver que todavía continúan un pouco ca nosa tradición, non? Con recollendo un poquiño, tocando, disfrutando da nosa música. Este lugar, pois, éncheme un pouco de emoción, ponme a carne de galiña, sobre todo ver o que eu fixen durante tantos anos, non? Levar as piraguas ao lombo, como están facendo estes cativiños agora. E, bueno, sobre todo, o que máis me impresiona, eu que levo xa 2 anos vivindo fora de Galicia, pois este olor a mar, non, que eu tanto boto de menos. A verdade é que a morriña na xente que salimos sempre está presente e voltar á terra, pois, énchete. Teresa vive en Bilbao. Sí, vivo en Orduña, un poviño de Bilbao, un pobo que non é tan bonito como isto, que non me oigan os de alá, porque lle falta o mar. Falta o mar, a verdade é que é un pobo moi bonito porque é un pobo de montaña, ali no inverno estamos aislados moitos días, pero, bueno, faltalle o mar. Bueno, a min vivir no País Vasco ensinoume un montón de cousas, sobre todo un pouco que comentaba María, non, que unha música non ten fronteiras, entón, a cultura parece que tampouco, non? E eu cheguei ao País Vasco e atopeime con un montón de galegos alá que como que a música tradicional galega e vasca está fusionada, non? Houve moito emigrante que saliu de Galicia, de logo, de feito, hai un pobo alá en País Vasco que se chama Baracaldo, que todos son galegos, entón é moi fácil ir a unha festa de Euskadi e encontrarte un grupo de galegos tocando, non? Os vascos tocan cancións galegas, os galegos tocan cancións vascas. E hai lazos que vos unen, o grupo voso concretamente, a parte dos persoais profesionais, colaborastes con grupos como os Corri ou sí, Kepa Junquera. Como foi todo isto? Contame. Pois ao principio foi difícil, porque pois, ven un grupo como Kepa Junquera ou Ivón Coterón que che presentan unhos trabalenguas en euskera que non hai Cristo que os poda leer, imagínate cantalos, non? Entón, bueno, e de repente che ven un, che di, non, é que isto así non se pronuncia, pronúnciase así. Dís, a ver, mira, eu son galega, eu podo pronunciar o que dentro das miñas posibilidades cabe, non? Faltriqueira empezou un poquinho cantando polos bares tamén. Sí. Contame esa etapa, porque desa etapa ainda non falamos. Bueno, pois pues é unha etapa, de verdade, que é unha etapa moi bonita, porque, bueno, pois pues Faltriqueira nun principio non xurde como un grupo para arrasar, non? Senón, as cousas foron indo poquinho a poquinho, non? Como empeza un grupo? Pois eu penso que como empeza todos os grupos, non? Cantando en bares, cantando en escenarios pequenos, cantando en festas familiares, cantando. Entón, foi un pouco como foi xurdindo a Faltriqueira, non? Caixa de roseira e de mármore un altar, un feixe de bellas cartas do meu tenro a mar. Miña irmá fica esta noite, lemas antes de dormir. Eu tentei no máis as baguas, non me deixaron seguir. Cando a vida sexa morte e non axa despertar, no meu leito de roseira, irmá, non has de chorar. Traime aquelas 12 cartas, ponas no meu corazón,
Sempre estar con meu amado, sempre estar con meu amor. Nunha caixa de roseira e de mármore un altar. Sempre estar con meu amado, sempre estar con meu amar. Eu encantado de ter unha filla como ela, de poder vivir en este sitio tan espléndido e, sobre todo, poder compartir unha música que a min prácticamente me ten asoballado, non? Eu cando quero desconectar ou cando quero relaxarme, poño Faltriqueira, como non, calquer momento é bom para escoitarlo, pero se ainda encima o faz rodeado de a protagonista, de unha delas, compartes con elas tamén os seus quehaceres diarios, podes compartir os seus concertos, as súas xiras, o seu efecto máxico, pois a felicidade está preto, non? Corazón que nace libre, non se pode encadear. Sempre lle gustou a música, bailar, desde pequeniña que estaba en Orballo, e cantaba na pandereta, e toda a historia. Sempre foi moi animada. Un pouco pesada, sempre está pendiente de si me falta algo, de si me sobra, de si... Pero bueno, parece, máis ben parece a mamá, eu a filla. Carmiña, Carmela, que pena me das, na guerra de Cuba morreu teu rapaz. Morreu, morreu, deixalle morrer, que pra ti, Carmela, rapaz ha de haber. Xa desde sempre foi moi artisteira, no colexo participaba en todos os teatros e bailes. As dúas xuntas estivemos en a agrupación folclórica Orballo. Ela xa era o centro na danza do molete, que había unha pequena que repartía o pan. Eu sempre andaba atrás dela cambiándolle o mandil, axudándolle cos pedazos de pan para que repartira. Butumbele, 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 butumbele. Eu antes de fan de Falsiqueira era fan de Teresa, pero logo, pois non sei, fun, iniciei menos concertos, fun a Tautigueira, a Tapadrón, chorando polos meus pais porque non me querían levar e ao final pois leváronme. Exuen alde gingo, baina non ela, etxen gehiago txoria esango. Baina non ela. Que significa? Pois mira, é unha canción que ao millor, pois bueno, está nun momento un pouco así, unha canción, un canto á liberdade, non? É a relación de, pois, de mai e filla, non? Porque eran niñas, eran prácticamente, nin tiñan sentido do ritmo, non? Empezábamos eso, tocando palmas. A ver, o ritmo de Muiñeira, como era? Como era? Pam, pam, pam. Me fixeron chorar moitas veces, eso que eras ou non? Fai un lazo de afectivo. Sí, eso é certo. Chorábamos todas ali, non? E bueno, eso creaba un lazo afectivo, non? De algún xeito. E meu apoio sempre para elas. Pase o que lles pase, estén donde estén, eu sempre as vou apoiar, porque é parte de min. Eu penso que forma un pouquiño parte delas tamén. Nosa señora, nosa señora, merece agasallo. A festa que lle facemos deberá durar un ano. Se a nosa vila non ves a estas festas, podes decir coitado que como se non naceras. Ai, nosa señora das peras, ten un ramiño na man. Ai, Nosa Señora das Peras, ten un ramiño na man. Ai, la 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 la. Pra rematar coa boca chea, avise das virtudes Nosa Señora das Peras. Pra rematar coa boca chea, avise das virtudes Nosa Señora das Peras. Ai, Nosa Señora das Peras, ten un ramiño na man. Ai, Nosa Señora das Peras,
tengo un ramiño, una man. Ay, la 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 la. Siempre digo que no hay ninguna festa en Galicia que se acabe, que se acabe sin que haya una canción conocida, como puede ser la Saída de Carolina. Esa sábela. Claro. Pero te das morro. ¡Home! ¡Que pues me faltaba! Claro. Ver, pero canta este, va, yo sigo. Veña. A saia da Carolina ten un lagarto pintado. Cando a Carolina baila, o lagarto da yo rabo. Bailaches Carolina, bailei sí señor. Dime con quién bailaches, baile con meu amor. Baile con meu amor, baile con meu amor. Bailaches Carolina, bailei sí señor. Bueno, muy ya. Bien, ¿eh? Ya. Que me faltaba, esto que me faltaba.